con queixo, na torrada das mañáns. Isto que facemos con carnes, con caza, queda espectacular cando facemos esas que aquí aprendimos a facelas con amorodos e con froitos secos. Incorporamos un pouquiño, incluso no guiso, no propio guiso, unha culleriña ao toque doce, cando son as carnes fortes, como pode ser unha peza de cordeiro ou de año ou de caza, o magre de pato, que a carne pega, pero espectacular. Incluso eu teño botado algunha marmelada para un recheo. Cando pensamos nos recheos dos polos, das carnes en rolo, cando enrolamos as carnes, non, que lle botamos as verduriñas por dentro, aquí temos lle botado un pouquiño de cebola, un pouquiño de nata para humedecer. Esa nata, mesturar ca mermelada de peras ao viño, mesturamos, incorporamos todo e evitamos os orellóns, os dátiles e toda esa parte doce, retiramos e sustituímos por esa marmelada. E queda un espectáculo de prato. Temos que traballar con elas, non solamente quedan as torradas, porque suben ao nivel dun prato. Estamos falando do salgado. Hoxe imos polo doce, e ademais dos yogures e ademais, por esta tarta tatín. Moi ben, pois nada, comezamos, e comezamos por aquí, un par de peras. Ven para cá. Isto para as pelas. E o primeiro que imos a facer é poñer esta tarteiriña no número 9865-4. E aí a manteiga, que se vaya desfacendo. Aí deixamos no número 4, sí, mentras imos pelando isto, por isto de adiantar o chollo, non? Temos as peras que imos a traballar con elas agora. Non, as poño aquí. Estou dudando, sabes por qué? Porque a veces teño os cámaras por aquí, entonces ando buscando o xeito de dicer, oye, que eles tamén están traballando. Somos moitos os que fan estas receitas. Evidentemente que cociña, que nas traballamos, somos Luisiño máis eu, non? Que nos comemos a cabeza para chegar a vos dun xeito máis sinxelo posible, o máis agradable, sempre con produtos intentando que sexa da terra, recoñecidos, moi recoñecidos por nós. Igual que, bueno, pois, mirades a outras cadeas autonómicas e teñen as súas historias. En Cataluña non pode faltar un bon machucado nun guiso, non? Aquí é máis especial, non? Ese machucado, pois aquí traballamos con eso. Pero ademais hai xente aquí de produción, cámaras, as rapazas que están subtitulando, todo iso. É un traballo moi, moi grande en equipo e por eso, de verdad, hai moito que agradecer a xente que non vedes. Fan un gran traballo. Sí, señor. Hai que mencionarlo de vez en cando, tampouco se veñan arriba. Chiscanme ollos, a veces tamén me chiscan ollos a mí. Moi ben. Veña, aí vai. Cuartos e cuarto. Aí e aí. Da pera, eu fajo así, empezo por aquí, pola proa, acabo pola popa. Non quito ni as sementes, que andas popa, a mí encantan. Pero bueno, aquí quitamos así un pouquiño, sí. Vale, imos deixalas aquí. Ben, veña, que dentro de nada, dentro de uns mesiños nada, dentro de nada xa son as peras. A mí non me tarda, non é que non me tarden as festas, que claro que me tarda. Estou falando das peras de Pontedeume, que nunca me cansa, xa mencionei unha vez das festas de Pontedeume, das peras, pero oye, cada un menciona o seu povo, non? E a mí o Pontedeume levo moi dentro do corazón, moi dentro. E as festas das peras aí están. Non sei se ben incentivado, porque me gusta tanto a froita, non da pera. A mí a froita que máis me gusta é a laranxa. Sobre todo. Pero despois eu creo que en segundo lugar está a pera, non? Dale, veña, adiante. Ademais, temos tanta variedade aquí en Galiza que bueno, pois que dá xogo. Dá xogo e dá sabor. O de que non nos veña a froita de fora e poder ir ás nosas hortas a collelas
Aí temos o sabor puro, no punto de madurez puro. É como as ameixas, As ameixas a froita, quero dicir. Os pexegos. E o melocotón de los United States of America. Melocotón, dame un pexego galego. E listo. Como vai esa manteiga? Vale, veña, periñas, as teño listas, Peras listas. Lixo? No. Vale, fora. Isto fora, estas dúas peras tamén fora. Vou a sentar porque despois imos a ir aquí atrás e non quero que vexades todo isto así estrado. Culler de pau. Agora que estamos pendientes, 6 e 7. Vale. Imos derretendo aí, cando este derretidiña, metemos o azucre. Aí vai, todo para dentro. Fora. As orellas. As orellas que si non queima. Vale. Bueno, xa temos todo o azucre repartido. O único que nos queda ahora é que vai collendo unha cor 7, 6, que vai collendo unha cor marrón. Pouquiño a pouco, non as vou agardar moito, pouquiño a pouco vai collendo esa cor marrón. Despois, unha vez que teñamos esa cor, o que imos a facer é asentar as peras. Unha vez que teñamos asentadas as peras, imos engadir un pouquiño, aproximadamente a metade da marmelada. Polos ocos imos deixando aí toda a metade da marmelada. Seguimos engadindo as peras hasta encher toda a tarteira e polos ocos imos metendo esa marmelada. Que facemos? Aquí pensamos unha cousa. En realidade, a tarta tatín non leva marmelada. Aquí estamos facendo unha tarta tatín al noso xeito. É dicir, abrimos a neveira, abrimos a despensa. Non temos mazás, que en realidade a tarta tatín leva mazás. Temos peras? Para adiante. Vosotros facedo igual. Vale, hai recetas pechadas? Efectivamente. A tarta tatín é de mazá? Estou totalmente de acordo. Podemos facer con peras e con unha marmelada de viño e vai a quedar espectacularmente espectacular? Ponlle o cuño. Non hai máis. Non hai máis motivo. Bueno, mirad, ademais, vou vos contar a curiosidade. Eran dúas irmáns, francesas, evidentemente, que fixeron a tarta e comenzaron a facer e esquecéronse de meter a masa por abaixo. Normalmente empeza a masa por abaixo e tal, incluso a veces forneamos un pouquiño para que endurezca un pouquiño e despois vai a pera ou a froita que sexa por enriba, os amorodos, as cereixas, o que irades, non? A partir de aí fais a tarta, non? A tarta de mazá, neste caso, esqueceronse. E dice, como facemos agora? Entón, como tiñan xa todo caramelizado, colleron, e dixeron, poñemos xa agora. E taparon, no último intre, taparon, e depois deron xa volta. E daí ven tartadade. Que pasa? Que claro, isto non tendría máis que ser anecdótico, a non ser que colleras un anaco e dixeran, oye, pero isto está mellor que o revés. É dicir, a equivocación aquí, o erro, engrandeceu esta torta. Así que para adiante con ele. Así levan non sei cantos anos facéndose. E ainda existe, Donde se fixo por primeira vez. Bueno, vedes que está xa collendo. Collemos e imos asentando. Así. Todo así ao redor. É importante, vou baixar 5, 4, 3. Vedes, de 0 a 9, está no 3. Vale. Así todo ao redor. Como fajades unha vez, xa vai quedar este postre para a casa, esta sobremesa vai quedar xa para sempre, xo veredes. Aí, agora, un pouquiño, botamos aquí a rama. Un pouquiño de canela en pó. Un chisquiño. Así repartimos. Así, repartimos así un pouquiño. Despois imos botarlle unha pouquiña máis,
Imos botar as outras e botamos unha pouquiña máis. Vale. E a vainilla. Abrímola. E aquí dentro é onde salen estas boliñas que lle dan un sabor fora de serie. Despois a retiramos. Non vos preocupedes. Pero aquí o importante é abrila así. Eso. E deixamos aquí, non te peches, compañeira. Aí, retiramos así un pouquiño. Engadimos por aquí e isto para dentro. Aí. Vale. Botamos agora un pouquiño de marmelada. O que vos decía ao principio, que non rematei de decirvos, co tema do azucre. Neste caso levará aproximadamente uns 50 gramos. En realidad a tarta tatín, 150. É dicir, 3 veces máis, 2 veces máis, 150. Que pasa? Sustituímos. Baixamos, quitamos 100 gramos de azucre e metemos 100 gramos desta marmelada. Que, por certo, non está extremadamente doce. Para min está no punto ideal. Ideal. Moi importante tamén. Bueno, pois de algún xeito, pois mira, sustituímos tamén o azucre por algo que nos vai a dar moitísima vida, que é esta marmelada. Seguimos. Este lle poñemos así, e así a sentamos, vedes? Así. Bueno, vamos a deixar así, que coza, que vaya cocendo pouquiño a pouco, e que se vaya desfacendo. Que o que pasa? Está cocendo por abaixo. Que pasa que as peras de arriba? Aquí ou remexemos ou as de arriba van a quedar en cru, non vamos a sacar ese doce natural da pera, non? Entón, por iso encendín o forno, xa. Bueno, primeiro porque hai que facelo ao forno. Imos a forneala, cando metamos a masa, temos que forneala. Pero, antes, cando vexamos que a parte de abaixo comeza a coller unha cor marrón, nos queda a parte de arriba. Metemos no forno, na parte de arriba de todo, 7 minutos aproximadamente, xa vemos como toda esta pera de aquí arriba xa queda perfecta, vale? Entón, nada, que torre un pouquiño por esta parte de arriba e lle metemos despois a masa cremada, despois uns media hora no forno, a pinchamos un pouco e lista para comer. Vinde para atrás, imos a facer o xeado. A montar a nata, polo menos. A montar a nata, polo menos. Isto fora. Imos aló. Fría. Se tedes o cunco frío, aínda mellor. Collemos. Botamos a nata. Aquí vou buscar un ollo, porque senón vades quedar deste ruido. Conectamos 2 e con 20 gramos de azucre que axuda a montala, chéjanos. Por suposto, a nata para montar. Hai nata para cociñar, cando vaiades, nata para cociñar, nata para montar. A cantidade, 250 aproximadamente, vai a ser totalmente proporcionado con medio zume de limón. Pero primeiro que imos a facer, aí. E listo, que vaya montando. Agora, poñemos un prato moi bonito. Reladura dun limón, o temos limpo, lavadiño e secado. Do limón, supoño que todos sabedes, pero hai quen non o sabe, damos unha pasada, nunca facemos... Chegamos á parte branca e eso amarga moitísimo. Por lo tanto, unha soa pasada e cambiamos de zona. Unha pasada e cambiamos. Unha pasada e cambiamos. Queremos que o xeado se de limón, botamos un limón, non? A reladura dun limón. E agora este mesmo limón... É que eu xa provei, de verdade, dicir, vai a ser moito, non. Non vai a ser moito.
A leite condensada é moi doce, quedalle moi ben. Este contraste quedalle moi ben, facedeme caso. E eu sei que moitas veces un pouquiño e chega, non? Para non chegar abaixo, senón está aí produción dicindo como cortes aí no mesado. Poño polas sementes o zume do limón e isto vai para dentro. Cando este semi-montado é cando incorporamos. E cando este montado de todo, despois vos ensiño como vai como se fai o xeado, con movimentos envolventes e demais, para que non baixe a densidade da masa, da nata, perdón. Bueno, siga aquí traballando o meu brazo. E mentras, eu vos xisco un ollo, vale? Veña, ata agora. Si vedes o arrecendo que hai aquí é brutal. Faltame un brazo. Faltame un brazo. O máis baixo, hai que meter o borro máis baixo para darlle o toque de cadera aí. Bueno, moi ben. Mirade. Aquí non temos que estirar nin nada a masa, eh? De feito, sóbranos masa. Interesante que sobre, nada de cortar. Moi interesante. Moi interesante que sobre. Vale, poñemos por riba. Aí. E agora imos metendo así para dentro. Vedes? Aí. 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 Aí os bordes, vedes? Con xeitiño imos facendo. Non vos preocupedes, está todo a xeito menos aquí. Isto vai dar a volta, o sea que non vos preocupedes tampouco por eso. Mirade, hai un truco moi interesante que vos vou comentar agora. Agora vamos a pinchalo un pouco, un coitelo, por aí vai salir o vapor. Se un hincha todo para arriba, non? Volve e aí forma pode formar un oco de aire, despois para desmoldala non interesa nada, podemos romper. Por lo tanto, precisamos facerlle así uns cortes. Vale, sabedes cando xa sabemos que prácticamente está? Cando sale o caramelo para arriba, isto comeza a ferver. Pensado que está pasando aquí ahora que voltamos outra vez ao forno. Comeza a ferver todos esos líquidos, por lo tanto, o ferver, que fai? Sube para arriba. Cando chega arriba un color torrado marronciño, vamos a tarta lista. Doada, hai pouco aquí que falar. A ver se ven comigo. Vinde. Salvamanteis ten un osimás aí debaixo. Son moi bons. Para isto, son moi bons. Ai, por Dios. Por Dios, dijo que apagé. Ahí está. Vale. Eso é. Pouco baixaría de temperatura, eh? Non creo que baixara moita. Ben. Aí vai. 25, entre 25 e 35 minutos anda o conto. A media é 30 minutos, máis ou menos, eh? Pero aquí todo depende quen marca, non o marco eu. Nin eu nin un cociñeiro. O voso forno e o ollo. Vos, cando vexades, ui, eso xa está marronciño, que quere decir? Que por dentro está fervendo, está xa caramelizando moitísimo, está feito. Vale, despois de deixar a refriar e listo. Ben, mirade, leite condensada. Botamos aquí nun cunco. Isto agora que xa comeza a facer, xa fai calor. Xa fai calor. Xa estamos no tempo. Así que calquer día ides a horta, colledes un par de limóns, colledes o tubo de leite condensada antes de que algún neno volo arrastre.
porque eso forma parte da historia, da nosa historia, de ir a por o leite condensada. Ahora son tubos de leite condensada, antes non. Antes como quedara unha aberta aí, íbamos os cativos, nin puller, nin nada, para dentro, aí vai. Zume de limón e máis a reladura do limón. Eso. Ben. Mesturamos. Que arrecendo máis rico, que rico é o limón. É dicir, come o té, o limón, me refiro nos postres. Os que non, eu non son moito de 12, sabedes? O azúcar así a pelo tampouco me ajusta, como non vai ajustar, claro que sí. Pero bueno, son dos que gustanlle moito os contrastes, e meter un ácido ou un salgado nun postre, a min encanta, e volveme loco, non? As torradas que facía a miña amiga, a miña amiga Bea Herráez, que lle botaba deses anaquiños de sal con ese chocolate, que cousa rica. Veña, levantamos. Agora, o único conto que ten todo isto é engadir isto e facer movimentos envolventes, que baixe o mínimo posible. Ai, que ben, teño aquí a piola, parece que estou na casiña e todo. É moi cómoda, esta cociña é moi cómoda. Calquera protesta, semellante cociña. Vedes, movimentos de arriba a baixo, intentando que baixe o mínimo posible. Vai baixar un pouco, por moito cuidado que teñades, vai baixar un pouco. Pero intentamos que sexa o mínimo. Teño aquí a David aquí arriba. Y me aparece. ¿Cómo se chaman? As esculturas gregas. Esas que están aí arriba. Está este home aí cun pedestal. Bueno, de aquí xa o temos. Non meneamos o xusto para mesturar e listo. De aquí vou pasar a un tupper de plástico ou un... Ven aquí, compañera, pásame por aquí debaixo. Fai o favor. Trae para aquí. Ese vale, para que haces a inariña, que boiña é. Pasamos para aquí e daqui o congelador. 8 horiñas, 8 horiñas mínimo. E despois vale máis que quede congelado demais e despois retirar uns 15 minutos antes para que colla a textura que nosotros queiramos, sabedes? É dicir, para que non quede completamente duro. Pero 8 horiñas precisa estar. Fora. Vale. Chiscar un ollo, Dentro dun intre, vémonos. Saindo do forno cunha pedazo de tarta. Ata agora, o congelador bombe. Hoxe imos comernos unha boa torta. Para esta tatín precisamos acaramelar as peras con manteiga e azucre. Cando comecen a coller cor, engadimos a marmelada de peras ao viño. Incorporamos canela e a vaíña de vainilla. Enfornamos 5 minutos para acaramelar as peras da parte superior. Cubrimos coa masa crebada. Pinchámola e voltamos ao forno durante uns 30 minutos máis. Montamos nata cun chisco de azucre. Con movementos envolventes, incorporamos a leite condensada mesturada co zume e a reladura dun limón. Empratamos a torta tatín coxeado e listo para comer. Está bonita,
Está moi bonita, que me mule. Bueno, sinxelo, máis sinxelo, non pode ser. A tarta Tati, con súa pera, con esta marmelada de peras ao viño que lle deu unha intensidade, pronunciou moitísimo máis o sabor, é un sustituto do azucre impresionante, precisamente un azucre saborizado, e despois con esta naquiño de limón, en quente pode ir a tarta, morna ou fría, como queirade. Neste caso está morna, xa comeza a desfacerse o xeado, por iso teño que decidirme xa, non é cuestión de que teña prisa por outro motivo, é polo xeado. Un bico, unha aperta e ata outro día. Chao. A culler.